Din que o carnaval en Foz non é unha festa, é un xeito de vivir, case unha terapia colectiva. As rúas énchense de xente disposta a rir e esquecer as preocupacións. Este sábado, o día do desfile, demostrou unha vez máis que pode con todo. Uns 2.200 participantes e as rúas cheas de público gozaron dun dos días grandes de Entroido. A cabeza do desfile, a raíña Coral Rei, acompañada polas súas damas María Míguez e Icía Fernández, arrancaron o desfile logo do tradicional brinde co alcalde de Foz, Fran Cajoto, e a traca que anunciaba o comezo do desfile que presentou Pepo Suevos e Juan Varela. Desde o Porto ao Campo da Cabana, comparsas, grupos e disfraces individuais foron pasando polo Fozódromo, os primeiros a comparsa Sin Xeito, que este ano vestiu de México. As farangullas elixiron un colorido traxe roxa e laranxa con tocado de plumas para caldear o ambiente. O ritmo seguiu con terapia de grupo, o son de Tina Turner, mentres que os máis antigos recordaban os famosos autos locos. O disfrace Había unha vez un bosque encantado chamou a atención do público polos seus materiais, noces, abelás e cacahuetes. Ruxe Ruxe vestiu este ano de azul intenso e prateado con espellos e rechamantes tocados. Dos grupos que crearon máis expectación entre os asistentes foron Susurros do Zodíaco, que crearon seres máxicos baseados no Zodíaco, Elam, Liga Armada de Mareantes, que dixo rexerse por unhas normas baseadas en sacar diñeiro de calquera conta ou ocupar as casas que se queira. A comparsa A Folixa trouxo traxes de época adornados con perrucas, plumas e habanos. A Belas Ainas se elixiu pola explosión de cor e diversión o Moulin Rouge para a súa caracterización deste ano. Un desfile auténtico, espontáneo e cheo de vida. Somos a Peña ya hasta hoy. Izquierda, derecha, izquierda.